Ola a todos e a todas. Hoxe no Obradoiro Artístico imos facer esculturas de xeo. Os materiais que imos necesitar son un brick baldeiro, un pincel, tinta alimenticio e sal. O primeiro paso sería encher un brick con auga e metelo no refrigerador. Cando este este conxelado, quita o brick deixando só o bloque de xeo. Neste paso, pide axuda a unha persoa adulta. Cando teñas xa o bloque listo, verte colorante nun vaso e pon sal sobre o bloque de xeo. O sal fará que este se derrita máis rapidamente e así, cando botes o tinte enriba, poderás ver as formas que se crean. Eu propoño que experimentes coas cores, coas cantidades de xeo, podes trocealo en anacos ou botar máis ou menos sal. Así verás as reaccións que se crean.